Vexamos os sucesos para falarlles dos labores de limpeza e restauración do Castelo da Rocha, que xa están dando os seus froitos. Os traballos comezaron en outubro e case 4 meses despois permitiron sacar á luz importante información. Hoxe a concelleira de Cidade Histórica e Rehabilitación, Olga Pedreira, quixo ver in situ como se desenvolve o proxecto. Os da Fortaleza da Rocha Forte son os restos medievais máis importantes que se conservan en Santiago fora do casco histórico. Pero malia isto, ata hai ben pouco estaban totalmente abandonados. O erro estáse subsanando cun proxecto de limpeza e consolidación do xacemento arqueolóxico que comezou en outubro e no que se investiron 100.000 euros. Os traballos dos que se encarga a empresa Terra Arqueos xa permitiron sacar a luz importante información. Un dos principais descubrimentos ten que ver co sistema de auga que se empregaba no castelo. Tiñamos, por exemplo, nesta zona que se atopa xusto ás miñas costas, onde acumulábase a auga e o que facía, porque era non unha braña, sino que tiña unha balsa de auga que amenazaba de feito o propio xacemento. Estuveuse vendo varias posibilidades para sacar esa auga hasta o regato que pasa ao fondo, pero finalmente no proceso levado a cabo podemos descubrir o que era o sistema propio do castelo para evacuar a auga que chegaba. Polo tanto, recuperouse, como vedes, queda en funcionamento. E non só iso, os técnicos xa recuperaron ata 45 metros de antemuralla da fortaleza. Que desentivar una zona que estaba apuntalada ahí detrás de la falsa braga, aquí detrás de nosotros, en la lisa, que está detrás de esta muralla y antes de la anterior. Y otras dos zonas en el lado este del torreón que se habían caído. Entonces se ha recuperado también todo lo que es la antemuralla hasta un total de 45 metros. Se han movido más de 326 toneladas de piedra. A intención da Concellaría de Cidade Histórica e Rehabilitación é continuar cos traballos na zona para recuperar a maior parte da fortificación. Dese xeito, recuperarase tamén un episodio da historia medieval de Compostela. O Castelo da Rocha construíuse no ano 1240 e quedou definitivamente destruído no século XV durante a Terceira Guerra Irmandiña. As súas pedras utilizáronse na construción de algunhas casas próximas á actual Rocha Vella.